Satisfacción no seo do Executivo pobrense tralo acordo acadado co propietario do antigo restaurante O Lagar, que posibilitou a compra deste local. O alcalde, Xosé Lois Piñeiro, xunto co resto de membros do equipo de goberno, realizou unha visita ás instalacións. Segundo o rexedor, o edificio presenta unhas características singulares e idóneas para unha finalidade sociocultural. Non existía outra edificación similar, non, destas características, con este tamaño tan grande, con salóns amplios e con todos esos servizos. A situación era idónea, dentro do centro urbano e nunha das zonas máis densamente poboadas, que é a urbanización do mesmo nome, non, O Lagar. Ten tamén a posibilidade de ampliar. Podemos darte hasta 2 plantas máis e incluso un baixo cuberta de cara ao futuro se queremos traer máis servizos para aquí. O prezo de compra ascendeu a uns 455.000 euros, que serán afrontados polo Concello a través dunha operación de creto con a banca. O primeiro que se fixo foi un informe de valoración económica, non? O que se di unha tasación que fixo pois un equipo técnico especializado. Deses datos, non? O que se nos propón é que a parcela ten un valor de 122.430 euros e que a construción do edificio son 254.280 euros, non? Unha totalidade de 452.000 euros. A partir de aí, pois se abre un expediente para a licitación dunha operación de endevedamento, porque este edificio se compra en base pois, a un creto, non? Dende o Concello quixeron agradecer tamén aos anteriores propietarios as facilidades dadas no transcurso de todo o proceso de compra do local. Un edificio, ademais, que xa viña sendo empregado dende hai varios anos polo Concello, en réxime de alugueiro, xa que nel emprázanse o espazo coworking e a Casa da Mocidade.